ven dende Santiago, non é a primeira vez que ven, e, bueno, tanto ela como todos os que colaboraron coa Encrucillada durante todos estes meses, que tivemos unha serie de charlas, que o xerme delas viña pois porque había un grupo de xente que pensábamos que estábamos nunha situación moi crítica, de alarma, vamos. Eu sigo pensando evidentemente eso, e sigo me sorprendendo da pouca resposta que hai en algúns momentos ante esta situación de alarma, non? Nos mesmos, por exemplo, e tamén Vence, pois xa en marzo, falábamos das causas da crise pois no ámbito financiero, quer dizer que agora saltan, hai xente que se está rasgando as vestiduras polo de Bankia, porque claro, cando empezamos a sumar tantos ceros e miles de millóns de euros, pois parece que ahora sí, ahora son os mercados financeiros. Xa o eran antes e xa sabemos que esa é a situación que ten Bankia e que probablemente sexa que teña moito máis alá o mercado financiero inda que ahora estén calados, non? Bueno, quería facer esa reflexión para chegar á responsabilidade da crise que, bueno, quizáis naza aí, pero os políticos non estiveron ao nivel porque non foron capaces de facer a regulación necesaria. Os medios de comunicación tampouco non están ao nivel, pois porque tampouco non son capaces de trasladar a situación, incluso a están ocultando de xeito deliberado. De feito, moita da información que podas atopar pois é porque estás lendo ao mellor medios especializados no estranxeiro, que aquí ao mellor non está esa información, non? E eu creo que tamén nós, o resto, tamén somos culpables, se non por acción, por omisión, porque os deixamos facer, non? O outro día, o presidente do goberno, Rajoy, na comparecencia que tivo, dixo unha verdade cando quixo excusar a situación de Bankia. E é que isto non é nada novo, dixo el. Isto de Bankia pois é o mismo que ven sucedendo con Caja Castilla-La Mancha, con Nova Caixa Galicia, con Caixa Lacan do Mediterráneo, etc. Efectivamente, en Nova Caixa Galicia se elevan 3.600, creo, millóns de euros, que claro, aquí o que pasa é que a xente se perde cando falamos de millóns, de miles de millóns de euros, a xente xa nos perdemos, non sabemos cantos cartos son, pero é, pois probablemente, un recorte similar ao que vai haber en educación, non? 5.000 na CAM, etc. non? E o peor de todo é que non sucedeu nada. Quero dicir que non hai ninguén que este na cadea, porque ademais agora están falando e nos queren vender que son malos xestores, como se fose unha equivocación. Serán malos xestores, pero esos malos xestores se foron eles con dúcias de millóns de euros para a súa casa. Quero dicir que se fosen tan malos xestores estarían na ruína. Desde logo, eles non están na ruína. Entón, o que quero decir é que posiblemente non estén na cadea, pois porque detrás deso hai moitísima outra xente que non descoñecemos, pero que tamén se levaron unha boa parte do pastel e que agora, pois, ou temos que pagar entre todos, non? E esa é, desde o meu punto de vista, a situación de onde vimos e que, como a consentimos e como a permitimos, pois seguirá reproducíndose, non? Porque se aquí hubo estos desfalcos, pois ten que haber culpables e ten que haber responsabilidades. Bueno, nada máis. Como estou de acordo, a ver a quen grava ahora. Está grabando. Estou de acordo, así que non vou a replicar a Marcelo porque... Pero creo que é explicado, ¿no? Bueno, pero así sales mellor na grabación. A ver, unha pregunta técnica, digamos, e outra non técnica, sino de activista social. A primeira, que parte teñen os planos de financiamento da Xunta nos recortes que tivemos até agora, en a situación na que estamos agora? Porque, bueno, pues ahora estamos enfrentando o tema do decreto e tal, pero en parte a situación da Universidade de Santiago e das Juntas Galegas ven dada, explícase intento por esos planes de financiamento que o último concreto. Despois, a outra cuestión xa non técnica. E ante isto, que facer? Que é unha pregunta así para divagar un pouco. Ben,
do plano de financiamento que aprobou o goberno, no que as universidades no seu día consentiron, algunhas estiveron, outras votaron favorablemente, ten bastante que ver, porque había unha previsión no plano de financiamento de que os ingresos, é dicir, o pactado era unha serie de millóns de euros, pero que a comunidade autónoma podía detraer deso na mesma porcentaxe en que se lle reduciran, me parece que era a mesma, ou unha porcentaxe do que se lle reduciran os seus ingresos non financeiros. Como nestes últimos anos houve un descenso neses ingresos non financeiros, ni siquiera a cantidade pactada e a pactada, que xa era unha cantidade non moi elevada, senón que, como eso está reducíndose, por eso houve este ano 6 millóns de euros menos na Universidade de Santiago. A vicerreitora de Economía, hai non moito, decía que ela calculaba que podían caer outros 5 millóns de euros máis o ano que ven, é dicir que eso ten que ver co plano de financiamento, que xa non era bo, é dicir que o plano era un financiamento desde o meu punto de vista bastante restrictivo, tamén sometido a unha serie de criterios variables que eu creo que para as universidades vai ser seguramente un suicidio, porque ten unha serie de componentes que non teñen tanto que ver con o número de alumnos, que era o criterio fundamental, número de titulacións, etc., é dicir, prestar o servizo, senón con outras variables máis cambiantes que poden ser prexudiciais, porque unha, por exemplo, ten que ver cos resultados de investigación, na captación de fondos. Na medida en que non hai convocatorias de fondos, non vamos ter bons resultados, os indicadores van ser moi malos. Entonces, eu creo que eso abre as portas, eses indicadores, a que moitos deles permitan reducir o orzamento das universidades no momento en que estamos. E a segunda era que que facemos? Para empezar, aprender da experiencia. Hai un momento Marcelo decía, os políticos non sei que, digo, algúns políticos son así, a maioría, os que están das forzas mayoritarias, pero probablemente teñamos que aprender a que as nosas decisións políticas teñen que ver con donde estamos. Os gregos o están aprendendo, polo visto, non? Entón, o mellor tamén temos que aprender iso, e organizarnos, evidentemente, axuda. É dicir, na medida en que esta mensaxe teña máis clara máis xente, axuda. Medidas concretas, non sei. Seguindo un pouco nesa línea do que facer, eu penso que cando unha sociedade se sente atacada, chega un momento que a resposta ten que ser inversamente proporcional ao ataque. Entón, eu, mentras falabas, viñame a memoria unha asignatura que tiven, das poucas que podo dicir que estou orgulloso de haber disfrutado dela, que me parece que ahora xa non existe como tal, no bacharelato, que era ética e filosofía do dereito. E gracias a eso aprendí o que era, pues, o Estado democrático, Estado democrático de dereito, ¿no? Social. Aí está o tema, porque falaba eso de que as leis que rixen o Estado, que o Estado é, digamos, o que non se move, vamos, o último que se pode tocar, está suxeito ao social, é dicir, a sociedade, a soberanía. E sen guiarme máis, porque tampouco teño ni puñetera de dereito, sí que sei que, por exemplo, a Constitución nos fala, xa non só nos dereitos de educación, senón na sanidade, todos estes dereitos que permanentemente se están violando. Entón, eu o que vexo cada día máis, e quero aproveitar que estás ti, que és do campo do dereito, eu cada día o que vexo máis é que o goberno xa non é que faga medidas inxustas, que me parece que son, senón que ademais creo que son inconstitucionais e, por lo tanto, eu creo que cada día máis, con cada decreto, real decreto que están aprobando, estáse deslegitimando. Entón, volvendo ao que decía a un ataque, a contestación social ten que ser inversamente proporcional. Eu digo, quizáis, e cuidado co que quero dicir, que non vou falar nin de botarse as rúas a romper nada, pero quizáis chegou o momento de plantexarse con calma, con tranquilidade, con serenidade, o que sería a desobediencia civil. Con respecto
plano no que empezabas. A involución na que estamos é de tal calibre que mesmo esos límites que decías ti se cambian. A modificación express da Constitución do verán pasado é unha modificación que vai en contra da cláusula de Estado social, porque agora decimos que teñen prioridade absoluta, e ademais digo con esas palabras, o pago da débeda, é diferente a calquera outro gasto. Que sería a Constitución, de maneira que temos o dereito a educación, temos o dereito a sanidade, o dereito a seguridade social, a atención ás familias, ás persoas maiores, pero eso está subordinado se non hai cartos na caixa a que temos que pagar en primeiro lugar a débeda. Que os bancos outra vez souberon colocarse os primeiros na fila e o resto poderemos ter vacinación se hai cartos para pagar a débeda, ou poderemos ter escolas con 25 nenos por aula ou con 20 se hai que pagar a débeda, e poderá haber escolas no Caurel se primeiro pagamos a débeda. Sin embargo, hai artigos que falan da redistribución da riqueza, que non están eliminados. Non están, sí, O entrar a contradición, por eso fago a pregunta. Claro, pero o problema é que a Constitución interprétana o Tribunal Constitucional, e se o Tribunal Constitucional teñen esa pugna o PSOE e o PP desde hai 3 anos para renovalo, porque aí se xoga algo. Sí, porque ter maioría conservadora ou maioría non conservadora, iso que nos din todos os días ten as consecuencias. Ten as consecuencias de que, por unha anécdota, pero onde aprobaban que pode haber seleccións polo menos mentre non compitan contra España, pero se cambia a maioría do tribunal, unha historia tan estúpida como esa, pode ser a sentencia totalmente distinta. Por eso está pendente a renovación do Tribunal Constitucional e por eso PP non lle interesou pactala co PSOE cando o PSOE tiña maioría. Eses son os que interpretan a Constitución e se vai primeiro a débeda. Por sembrar un poco de disenso, una cosa que me pregunto mucho, ¿cuál es el papel de la universidad en la sociedad? Y si realmente la universidad no llega a ser una institución sobrevalorada. Yo lo digo delante de todos los profesores de universidad, que incluso eso puede resultar un poco incómodo, pero a ver, si hay soluciones intermedias, porque todo el mundo, no sé si un mundo está preparado para la creación constante de puestos de trabajo. No digo que el mercado se tenga que adaptar al universitario, pero por ejemplo, si en España, la España post-transición, por complejo, toda la abuela le dice a los nietos que lo suyo es estudiar en la universidad, porque se ofrece una especie como un espejismo de progreso. Igual que la abuela siempre dice que hay que comer más y no todos estamos gordos. Yo lo que me pregunto es de qué manera hemos engordado las capacidades de una sociedad y hemos desbordado todos los mecanismos. O sea, si el futuro quizás de España sea el sector agrícola y que es un sector muy digno y no tanto la producción, por ejemplo, de veterinarios constantemente que no sirven para nada, siempre y cuando no tengan donde ponerse, que es muy fácil ofrecer la facultad y una vez que terminen la carrera quejarse y decir, es que no hay trabajo, es que no puede haberlo. O sea, hay un número de gente y tiene que haber un número de veterinarios por gente. Entonces, ¿cuál es realmente, y no cuál queremos que sea, cuál es el papel de la universidad hoy día? Y si realmente la universidad no forma parte quizá de ese cuello de botella que estamos tropezando siempre, ese espejismo de reflejo, ese de crear gente en la universidad, que estudie gente, salga gente muy preparada para trabajar en la universidad de investigador. Es como un ciclo sin salida que tampoco lleva a ningún lado. Y si merece la pena seguir con ese sistema competitivo de yo he descubierto la vacuna de que es muy enriquecedor para ciertas innovaciones científicas y tecnológicas, pero que muchas veces se nos pierde y sobre todo descuidamos un sector social muy importante. Como consiste en discrepar, eu tamén discrepo de ti. Vimos ver, eu creo que a formación que aporta a universidade, como pode ser tamén a da formación profesional, é dicir, a formación da sociedade é un valor para a propia sociedade. Unha sociedade máis formada e máis culta, aínda que non necesariamente se traballe en aquelo en que estás licenciado, non sobra. Ti falabas do sector agrícola. Ti crees que alguén que ten unha explotación gandeira non lle ven millor ser un titulado universitario? Non lle sobra. Incluso para mellorar a súa explotación gandeira
ter estudiado enxeñería agrícola ou económicas, eu creo que non lle sobra nada a esa persoa, e eu creo que o que falla, e o vemos claramente, é a poboación non formada. Donde hai máis paro é na poboación non formada, é dicir, onde falla é no señor que deixou os estudos aos 16 anos e se meteu de peón nunha obra. Aí é onde está o cuello de botella. E donde falla é nas empresas. O problema eu non creo que haxa demasiados titulados universitarios e que temos empresas demasiado cutres que non absorben os titulados universitarios. E temos un sistema productivo, os alemáns non lle sobramos. Pero los alemanes, por ejemplo, tienen 5 facultades de ingeniería y nosotros tenemos 11 y 60 plazas más que han abierto la Católica. Es que es normal que no les sobren, porque no tienen. Pero os alemáns teñen un sistema educativo distinto. Por exemplo, teñen un sistema que eu tampouco comparto, e de feito, onte ainda había unha noticia na Unión Europea sobre outra cuestión, sobre o mercado de traballo, que falaba, e chamaba a atención a Alemania por dúas cousas. Decíalle, deben subir os salarios dos seus traballadores e deben ter a máis mulleres traballando. Teñen un sistema de benestar francamente deficitario por unha política que en Alemania non é como outros países, incentivou que as mulleres quedaran na casa cuidando dos fillos e desincentiva fiscalmente que as parellas teñan 2 traballos. Pois o que queren incentivar é que non hai moitas guarderías e o que queren é que as mulleres queden na casa. É dicir, o sistema alemán ten cousas, pero de feito necesita titulados españoles. Se os necesite porque les teñen unha carencia no seu sistema educativo. E ten un sistema que especializa moi pronto a xente e obliga a decidir se é de bacharelato, si é culta, entre comillas, ou é de Es que ahí está el problema, que con 11 años tienen que elegir si van a ser universitarios o no. Claro. Y no lo eligen ellos, sino lo elige el profesor. Si el profesor se equivoca, ese niño con 11 años nunca puede estudiar una carrera Efectivamente, universitaria. claro, pero que son problemas, es decir, non lo vemos tampouco o sistema alemán, entonces, No, claro que no, crean clasismo. Claro. Yo me salí muchísimo en el hospital, que allí el que daba de comer, el que era limpiador y el que era veterinario solamente diagnosticaba. Y no había manera de mezclarse. Eso que ni hablaban entre ellos y comían a horas diferentes. Eso es un fallo de base. claro, Que no funciona. Tú no sabes con 11 años si vales para la universidad o no. Simplemente puedes ser un niño disperso y punto. no, eso é determinismo social porque seguramente serás o que foron os teus pais. No instituto van decidir que sexas do medio social que eres. E iso que non fixo a nosa universidade mayoritariamente. Moita xente que estuda agora ou que estudou nos últimos 15, 20 anos é xente que os seus pais non eran universitarios. E iso é malo para a sociedade? Que se xan universitarios? Eu creo que non. O que é malo é ter unhas empresas que para facer labores de licenciados collen a xente sin formación, así lle vai as empresas. Eu creo que o déficit de productividade que teñen moitas empresas españolas é por un déficit da cualificación do persoal que teñen. Non que teñamos unha tara mental. Eu, estando de acordo contigo na línea xeral, non obstante, creo que sí debe haber unha certa ordenación que poña un pouco de acordo o que a universidade ofrece e o que, pois hai que falar de mercado porque o mercado é capaz de absorber. Poño exemplo na Politécnica en Forestais, cando eu foi dando docencia, eu tiña 350 matriculados. Iso que sí, que é unha idea digamos, de formar a todos e que non vai en saco roto a longo plazo, pois para esa titulación, para os titulados que despois van a intentar acceder ao mercado laboral, pois o mellor sí que se necesita algo de ordenación. Non é lógico, pois que non é culpa nosa, estamos de acordo, pero que teñamos Forestais en Lugo, que teñamos en Mieres, que teñamos en Ponferrada, unha visión global, eu creo que non é malo, e o mellor, pois, pero igual algunhas facultades, non sei, igual é algo polémico, pero o mellor, pois igual, si son, non sei.
estou en contra da ordenación, todo o contrario, os que somos de dereito administrativo, a nosa de formación profesional é considerar que a intervención administrativa e a ordenación é o sumo. O sea que realmente eu creo que a ordenación no sector universitario é necesaria, pero volvo ao argumento anterior, hai moitos, o mellor, titulados en forestais, pero temos o sector forestal que podería ter Galicia. A cuestión é, saen moitos, pero tampouco temos un sector forestal á altura do tipo de país que temos. Somos distintos de Austria ou de Noruega. Somos máis pequenos que Noruega en extensión, pero entonces tamén o mellor temos problemas de fallos no mercado e de un poder político que non fixo o que tiña que facer para ordenar ou para apoiar ou para incentivar eses sectores. Aquí, Jorge. Aquí temos un problema, Jorge. Bueno, eu estudiei nun sistema educativo que foi planificado no franquismo, pero teño que decir que tiña unha cousa que eu considero boa. O sistema de FP, aos 14 anos se escollía, pero un sistema que permitía volver á universidade. É dicir, un rapaz aos 14 anos estudia FP, pero unha vez terminados 5 anos podía volver á universidade. Ese sistema agora mesmo desapareceu. Un rapaz que estudia, que escolle FP, queda totalmente aillado de volver á universidade ou é moi complicado. En certos aspectos estamos retrocedendo en canto a mobilidade social, cultural e todo eso. Eso como se pode interpretar, digamos, que algo procedente de unha dictadura poda ser mellor que algúns aspectos que hai agora mesmo. La indemnización por despido eran 60 días. Que hai cousas así de chocantes. Sí. Bueno, pero tamén están separados os nenos e as nenas nas escolas. Sí, pero algún aspecto diso. Ben, efectivamente, que eu creo que temos eivas que veñen de máis abaixo do sistema educativo. Outro día lía unha cousa en relación con Finlandia, de como era unha escola en Finlandia. Eu vivín un ano en Estados Unidos e como é o sistema, un instituto en Estados Unidos, e está todo moito máis mesturado. Pero o que é o ensino máis teórico e o ensino máis práctico é algo que está moito máis implicado. O instituto ese de Finlandia falaba que tiñan máquinas de coser, que tiñan, digamos, un taller de carpintería combinado con materias máis teóricas. Entonces, eu creo que probablemente unha das eivas do noso sistema educativo é non saber facer iso. Eu aprendín a escribir a máquina o curso que estuve en Estados Unidos, en bacharelato, porque era unha das materias que podía escoller no instituto, e había outras tamén de un contido, pois, o mellor máis profesional. E entón, eu creo que o mellor é bo darlle oportunidade a todo o mundo de que chegue o máis a lo posible na súa formación educativa, non separando, non facendo iso que decía ela, non? Aos 11 anos, decirle, bueno, tú para electricista, e ti vas ser abogado. Eu creo que eso non é bo, pero tampouco é bo facelo 2 anos despois ou 3 anos despois e tamén separar tan radicalmente, porque eu creo que ao final tamén eses aspectos máis prácticos ou tal teñen incidencia nas competencias teóricas, é dicir, que tamén para comprender e, por exemplo, incluso para as cuestións científicas, eu creo que o total separación leva a que a moita xente lle falte esa inquedanza por comprender casi os mecanismos máis básicos da existencia, ¿no? Porque non ten esa parte práctica. Entón, sí que hai moita separación entre eses dous mundos, non tanta como en Alemania, pero sí que hai. Sí, pero agora, antes podías retomar, agora non, sí, agora xa é sí. Camiños diverxentes, sí. É moi complicado. Sí. É dicir, ese intercambio entre as dúas vías, moi difícil, cousa que antes sí que permitía. Hai moita xente que estudiou FP e despois fixo unha carreira universitaria. Por qué? Porque lle apeteceu. En cambio agora
complicado, porque para hacer un ciclo superior xa teníamos que facer un exame moi complicado ou facer bacharelato. Mismo para evolucionar dentro da FP da formación profesional é moito máis complicado que antes. Entonces, eu creo que o sistema, por unha parte ben, por outra peor, o sea, pero en certos aspectos desmellorou. Eu creo que ten que ver con que vamos hacia un clasismo mellor. O que dices ti, o sea, escollo aquí e a miña vida, eso é a miña vida, non podo dentro da sociedade esos cambios sociais. Non podo equivocarme, nin ter un bache, nin... Sí. Entonces, non sei por qué, nin por qué non, pero vamos a ver. Porque la mayoría de los diners son de Tazar. ¿Son de? Tazar, ¿Son de? grado de física. Ben, pero que son superiores? Claro, pero de un medio era un superior. No, Pero dun medio superior non é directo. Non é directo. Do medio superior non é directo, no. Que do medio superior non podes pasar, non se pasa directo. Puedes acceder. No, Hai que facer un examen de ingreso. Un examen, Y el supuente va a preparar ese examen. pero é moi complicado. Claro, pero é con un nivel de bacharelato, de matemáticas e de física que eles non viron no ciclo medio. Pois eu coñezo a xente que o fixo que dixo que era moi sinxero, que prepararan de maneira sinxera tendo un nivel un pouco básico de inglés. Estou falando de ciclo medio de relacionado de gestión de empresas a ciclo superior, que era moi sinxero o examen de inglés, me comentaron a mí. Non sei se é igual en todos os ciclos medios. Hai moi pouca xente que o faga, que cambie, A maioría da xente que fai un ciclo superior vende bacharelato, non de ciclos medios. Entonces é un pouco... Eso é outra cosa, pero que normalmente a xente que fai un ciclo inferior, a maior parte da xente que coñece que fai un ciclo inferior que busque atopar un traballo tanto antes e poder ter unha mínima estabilidade económica. Sí, pero por exemplo antes a FP incluía matemáticas, historia, tiña un rendimento. Agora non, agora é outro sistema. Eu creo que é máis difícil o intercambio de vías, pero bueno, unha opinión. O intercambio de camiños. Bueno, eu retomando un pouco como comezaches co tema da planificación non franquista. Afortunadamente, eso, non nos encontramos nese estado de cousas, aínda que vamos camiñando perigosamente cerca. No tema da planificación, é que, claro, pasamos dun modelo de Estado no que todo se planificaba por el ordeno y mando, ás veces con pequenos acertos e outras veces en función dos intereses da propia dictadura, a un modelo que sirve únicamente aos intereses daqueles que especulan e saben especular e cando hai que especular e cando hai que invertir. Un modelo de Estado basado no crecemento que, por desgracia, só se produxo en dous sectores: turismo e construcción. E, se botamos a vista atrás, non creo recordar cales son as titulacións, por exemplo, universitarias de Paco el Pocero. Ahora mesmo non me lembro. De Paco el Pocero, vamos, o Pocero de... coñecido. Claro, intentando enlazar tamén un pouco co que decía él, non? Digamos que a universidade quizáis perdeu algo de perspectiva no que sería planificar un pouco o futuro, xa non só de traballo, senón da labor social que ten a universidade ou responsabilidades sociais. Pero, por exemplo, por irnos a algo práctico, neste país estáse gastando millóns e millóns en sistemas de depuración tremendísimos. Me acordo un día poñendo o Canal 2, vendo un rapaz que tiña nada máis que o bacharelato, un sistema de depuración de augas totalmente ecolóxico basado en unha serie de plantas que estaba exportando, xa estaba vendendo en África ese sistema para depuración en África. Estamos falando xa a niveis de millóns de euros. Era un rapaciño pois máis xoven que a min, 20 e poucos anos. É dicir, por que tendo esa capacidade que hai técnica, porque están saindo titulares de forestais, están saindo técnicos, investigadores, que sí que son válidos, que eu penso que sí que están preparados, estou convencido. Por que non se fai, eu que sei, por exemplo, un sistemas de regadío nesta autonomía que non hai? O sea, foi Paquito Franco foi o que fixo o regadío de Monforte, e aí quedou, non? E non se volveu tocar.
é un pouco volver tamén ás necesidades, é dicir, repito, o sistema de produción estaba, o sea, non había sistema de produción, non hai sistema de produción no Estado español. Por lo tanto, estamos basados nun sistema especulativo que en canto non temos ese financiamento que vende a Alemanha, porque os de Alemanha consiguen traballadores moi baratos, porque os alemáns non están dispostos a traballar en certos sectores como a metalurxia ali, porque xa van os de aquí, os españoles. E por eso a Alemanha, entre outras moitas cousas, o tema monetario está como está e nos estamos como estamos. Por concretar, volver ao sistema productivo e volver a través dos novos coñecementos. Non quere dicir, como dicía unha xente, non, hai que volver ás aldeas. Eu digo, sí, hai que volver ás aldeas, pero co aprendido por diante. Un pouco por aí. Que hable alguien que no haya hablado, que alguien tendrá que decir. No, es más, yo no entiendo por qué afinamos tanto al sistema alemán. Es que no es Eu non admiro, o sea, eu digo que precisamente sin a lei eivas do sistema alemán. En cuanto a conocimiento, sabemos mucho más cualquier alumno de la UST que cualquier alumno alemán. Porque, no, en serio, ellos solamente estudian lo que van a utilizar. Nosotros sabemos un montón más que ellos. Nuestros tochos de estudio es muchísimo más duro que lo de ellos. Nos hacen preguntas genéricas, nosotros nos preguntan en letra pequeña. O sea, estamos muchísimo mejor preparados. Lo que pasa es que ellos son muy prácticos. Y como son muy prácticos, a la hora de estudiar mejor. Nosotros tenemos miedo a trabajar, porque por lo menos a mí me pasa, yo voy a acabar la carrera en un mes y no sé qué voy a hacer. Y ellos saben, ellos se enfrentan solos en la clínica. Y eso es lo que nos pasa a nosotros. Pero sabemos muchísimo más que ellos. Pero para enfrentarse solos, eso ten que empezar antes. Claro. Es decir, eso ten que empezar en que en quinto de primaria, a forma de estar un neno na escola, eu teño un fillo de quinto de primaria, por eso digo, non pode estar nunha fila cada neno separado nunha mesa, porque eso é unha forma de traballar que indica como construímos a cabeza, e é que non colabora cos seus compañeiros, sino que está escoitando a unha maestra en quinto de anos, aprendendo o que lle recita. Pero para iso ten o ministro ver a solución. Meter a máis para que teñan que estar máis calados e siga siendo o sistema o mismo, porque pon a 40 a cooperar. Unha das competencias que se traballa en educación é o método da solidaridade entre os nenos e nenas. Se pode estimular Vas a apretar. Claro. Efectivamente. Estaba pensando en lo que has dicho antes de los forestales y que si tuviéramos, por ejemplo, un sector forestal importante, pues le daría cabida a todo. Pero no sé yo si conseguiríamos un equilibrio así, porque evidentemente no se puede crear un sector potente en todo porque siempre tiene que ser en detrimento de algo. Yo no conozco ningún ejemplo de pleno empleo, no sé ni siquiera si es posible ni siquiera si es positivo. Y entonces yo me pregunto, seguimos dando la vuelta a la ruleta de decir, no, es que claro, el problema está en el mercado, el problema está es que las empresas son muy cutres, no ofrecen trabajo a trabajo cualificado, a personas cualificadas, y nuestra responsabilidad no es, hay que seguir creando, hay que seguir produciendo porque no hay que, o sea, yo voy a terminar veterinaria en breve también como ella. Yo he de decir que mi paso por veterinaria es muy técnico. Yo no he salido con un conocimiento, yo no puedo presumir por ahí diciendo que la universidad me ha creado, me ha formado como persona, porque han sido asignaturas muy concretas y yo no he visto esa universidad concienciadora, esa universidad que crea gente educada o que crea gente comprometida. No la he visto y no la he